Dende a pasada semana, estes cartéis azuis cunha V branca en forma de corazón están colocados en todas as parroquias do concello de Meaño. A dúbida do seu significado descubriuse esta fin de semana. O actual equipo de goberno, afastado do Partido Popular co que gañaron as eleccións, crean unha nova formación, Veciños de Meaño. Bueno, pois o venres pasado presentamos a nova formación política ante 200 colaboradores e o sábado por mañá fixemos o medio de comunicación. O nome elexido é Veciño de Meaño e o logo é un M de Meaño en branco en forma de corazón. A formación nace tras a disputa política que xurdiu despois das eleccións municipais do 2019. O novo partido quere gobernar para os veciños de Meaño sen influencias de fora do municipio. Sí, a ver, isto sucede por a tormenta política que aconteceu no 2019. Nós en Meaño temos unha longa tradición democrática e non estábamos dispostos a que ninguén de fora nos impoña nin criterios nin candidatos. Entón, nós tiñamos claro que, desde o primeiro momento, que primeiro en Meaño, os seus veciños, e defender os seus intereses, por encima de calquer sigla. Entón, a raíz de aí, pois, naceu este novo proxecto. O propio nome da formación xa indica o principal obxectivo dos seus dirixentes. A nosa prioridade, o noso único obxectivo é defender os intereses de todos os veciños de Meaño. Estamos traballando e traballaremos por e para os veciños de Meaño. E o mellor aval que presenta a formación son as medidas que xa levan a cabo no concello meañés. Fixemos unha aposta, un marcado carácter social, temos tamén proxectos para a eficiencia enerxética, intentamos chegar ao 80% ao longo desta temporada, desta legislatura, acabamos de comprar o que é o terreos para futuro multiusos, vamos a poñer en marcha tamén un plan de pavimentación de 800.000 euros nas 7 parroquias, o sea, é un ámbito ao traballo, afecta a todos os ámbitos dun concello. O alcalde e os 5 concelleiros do seu goberno local forman parte deste novo partido Veciños de Meaño. Os edís continuarán como concelleiros non adscritos durante o que queda de mandato, pero co obxectivo de reter a alcaldía nas vindeiras eleccións municipais do 2023.